Imos con este asunto que tanto preocupa o sector gandeiro, concretamente o sector lácteo, a ameaza deses aranceis por parte de China que preocupan moitísimo, lóxicamente, o sector. China vende a anunciar que impoñerá aranceis provisionais de ata o 42,7% ás importacións de produtos lácteos, principalmente leite, nata e queixos procedentes da Unión Europea. O Ministerio de Comercio chino ten unha investigación aberta dende agosto do 2024, considerando que estes produtos están subvencionados pola política agrícola común e supoñen unha competencia desleal. Con todo, a Comisión Europea cree que China aplica estas taxas como represalia polos aranceis impostos o pasado ano aos vehículos eléctricos chinos. Por agora hai 5 empresas españolas afectadas, sobre as que recaerá un tipo reducido do 28,6% por colaborar nas indagacións. Mais témese que este novo imposto poida fundir os prezos do leite, un produto que neste 2025 gozou de numerosas subas en Galicia, situándose en cifras nunca vistas dende hai anos, pasando dunha media de 47 céntimos por litro a case 51. Dende Medio Rural piden ao Goberno e á Unión Europea que negocien e impidan que as guerras comerciais entre Bruxelas e Pequín rematen por facer tremer esta industria. As incertezas superan ás certezas e nin os profesionais mesmos saben aínda como afectará esta medida. Será este gravame o desencadeante dunha fonda crise do sector lácteo? Claro, pois, tendo en conta este contexto, a nós afectaríanos e moito, tendo en conta, Bernardo, que somos a principal productora de leite de España, non? Sí, porque producimos o ano máis de 3 millóns de toneladas de leite. Ollo, unhas 8.600 toneladas cada día. De cada 10 litros que se muxen no país, máis de 4 saen daqui, das nosas granxas, e o 41% de toda a produción española, case a metade do leite do país. Pero é que temos 300.000 vacas de leite e 5.000 explotacións leiteiras activas, e aínda que hai 10 anos eran 9.500, pois seguen a ser unha peza clave da economía e clave do noso rural. Dentro dese comercio, Galicia exportou o ano pasado produtos lácteos a China por valor de 82 millóns de euros. Leite e nata por valor de 35, nun ano. Soro de leite, outros 30 millóns, así como queixos, manteiga ou outros derivados. Se China impón aranceis aos lácteos europeos, vender alí faise máis caro e menos atractivo. Que pasa logo? Pois que eses produtos non se exportan e quedan no mercado europeo. Cando hai máis produto disponible do habitual, os prezos, pois sí, tenden a baixar. E iso, aínda que pareza algo máis afastado, pode acabar afectando o prezo que se lle paga o gandeiro polo leite. De aí a preocupación e tamén o medo entre os profesionais do sector que podemos palpar, por exemplo, nunha explotación de Ribadeo na que hoxe estamos, Óscar. Correcto, Bernardo, estamos aquí en Ribadeo, non hai mellor sitio tamén para ter estas vacas fermosas, que a verdade que son chejuapas, estamos aquí, son unha maravilla. Estamos aquí con Francisco, que telas aquí estupendamente, xusto temos por aquí o momento do muxido, porque estás traballando xusto agora. Como levades todo isto? Dicíasme antes que te enterabas pola prensa, non? Como levades todo isto? Sí, foi o que saliu a semana pasada na prensa, vamos, é o que sei. Claro, agora mesmo supoño que un pouco de incertidume vendo como che pode afectar isto. Sí. A ver que pasa, non sabemos. Estamos todos igual, non sabemos o que vai pasar, é que nin as empresas incluso saben moito o que vai pasar. A ver. É un momento todavía pois moi cedo como para dicilo. Sí. Vos sí que é certo que non tedes exportacións a China, non? No, a miña empresa, según me contaron, non, pero outras sí. Entonces, claro, se as outras non poden mandar o leite para lá, van o deixar aquí. E se mete moito leite no mercado, xa sabemos o que pasa sempre. A vos podemos afectar daquela se hai moito máis leite no mercado, a xente que exporta a China ten que mover aquí o leite. Ten que movelo para aquí, entonces vai afectar esas outras empresas igual. E como vos afecta a vos isto? Que haxa máis leite, baixa vos o prezo a vos? Claro. Se hai moito leite, pouco precio. Canto pode baixar ese prezo? Que non sabe. Chegou a baixar moito, ahora estamos medianamente nun precio razonable. Para os costes de produción que hai. Bueno, ahora estáse, vamos dicir, ben. Pero se baixa, os costes que hai non van baixar, Desde logo, porque vos os custos... custos... andar como hai 7 ou 8 anos. Entonces vai ser un problema.
Este problema que estades vivindo así un pouco entre todos e que todavía estades intentando pois analizar canto vos pode repercutir, pero sí que é certo que China, claro, é un gran cliente para Galicia. Según dicen, sí, eu tiña pensado que non se mandaba tanto leite para lá, pero parece ser que sí. Pois aquí estamos, están, amigos, xa vedes, a incertidume, todavía vendo un pouco como lles pode afectar, intentando analizar un pouco a situación, pero que seguen facendo e traballar duro, traballar arreo. Temos aquí as vaquiñas que se están muxindo e o leite non para de saír, amigos, así que esperemos que vaya o mellor que poida esta situación.